O día 5 de decembro tivo lugar no Centro Galego de Arte Contemporáneo, en Santiago de Compostela, a presentación aos medios do libro disco Kikiriki, Cantos para o Nadal. Nela tomaron parte don Luis Bará, director xeral de Creación e Difusión Cultural, e Pablo Carpintero por parte da Asociación de Gaiteiros Galegos. Queremos marchar, que vimos dende moi longe. Presentamos hoxe este proxecto, o Kikiriki, que é algo máis que un disco de Nadal. Un proxecto da Asociación de Gaiteiros Galegos, compartido e apoiado pola Dirección Xeral de Creación e Difusión Cultural da Consellería de Cultura, e que nos parece especialmente necesario, non? Por o que supón de posta en valor, non? De difusión da tradición oral, da tradición popular, de todo o folclore vinculado con Nadal, de participación de moitas voces, de moi boas voces da música galega actual, non? Polo tanto, creo que ten eses dous ingredientes fundamentais que son un punto de partida necesario para que sexa un éxito, non? Buscaban unha estrela e cando atoparon bailaron. Un proxecto dun libro, CD e DVD que está pensado para a distribución comercial, pero máis alá diso tamén é un produto que quere ter unha distribución no ámbito cultural, quere tamén chegar a través da canle dos centros educativos. De feito, é un proxecto coordinado por dous mestres de educación musical, que Pablo Nogueira e Magoia Bodega, que son membros da Asociación de Gaiteiros, e que lle deron ese enfoque tamén tan pedagóxico, didáctico, de aproveitamento tamén para as aulas, para que poida ser transmitido e utilizado nas aulas, non? E que merecía, desde logo, o apoio da Consellería de Cultura e de outras institucións. O neno que xa naceu esta noite de Nadal, os gatiños. A Asociación de Gaiteiros Galegos está encantada de podervos presentar o Kikiriki. O Kikiriki é un proxecto que vai dirixido a todas as nenas e nenos galegos para que disfruten e coñezan máis polo miúdo como eran e como son as festas do Nadal en Galiza. Perdón, a Asociación de Gaiteiros Galegos é un conxunto de persoas que están implicadas na posta en valor, sobre todo na difusión da nosa música tradicional. Somos gaiteiros, somos percusionistas, bailadores, cantadores, todo tipo de xente implicada neste pequeno mundo do folclore galego. O Kikiriki, o Kikiriki. Se non nos dan nada, marchamos de aquí. O Kikiriki, o Kikiriki. Se non nos dan nada, marchamos de aquí. E así editouse un traballo que consta de 3 partes. Ten, primeiro, xa salta á vista, é un libro que está cheo de contidos didácticos que foron principalmente escritos por Mini, Mero e por Carlos Rey, unha cantidade importante de datos sobre as orixes do Nadal, as orixes dos cantos de Nadal, cales son as tradicións que había, por que se cantan os nadais, os procesos dos reis, como son as rondas de Nadal, bueno, todas e outras tradicións como as pedras dos alas, os colares de castañas, etc. Hai unha gran cantidad de información para quen se quera deter un pouquiño en aprender como era o Nadal ou como é, porque temos que decir que moitas destas tradicións, senón a maior parte, siguen vivas, non en general en toda Galicia, senón en sitios en particular, pero siguen vivas. Que xa naceu nesta noite. Que hai unha grande cantidade de artistas que interviñeron neste disco, pois Xea Pedreira, o Adi Galego, as Cantareiras do Ultreia, a Requinta de Xián, os propios Paulo e Magoia, Luis Caruncho, bueno, unha gran cantidade de artistas galegos. Despois temos un disco, o que é o propio CD que contén 13 temas que abranguen todo o que é a tradición musical do Nadal, aninovos, xaneiras, cantos de reis, aguinaldos, atopamos de todo, xa digo, interpretado desde un punto de vista con unha instrumentación actualizada, digamos. E por último temos un DVD que contén
varias seccións, entre elas un como se fixo, é dicir, que como se fixo é ilustrativo para os nenos porque poden ver como se gravaron as cantigas, quenes son os responsables, que a cara, a imaxe dos artistas sempre queda nos discos oculta pola propia característica do formato, pois aquí pódese ver, e tamén contén un apartado no que un avó, montado nun sidecar, cos seus dous netos, percorre Galicia amosándolle as dous dos seus netos como era o Nadal en Galicia ou como é, porque moitas desas manifestacións, repito, siguen vivas hoxe en día. Un viaxe por Galiza ben simpático para os rapaces e ben ilustrativo tamén para os maiores, por suposto. Ainda que non é un produto, digamos, deste Nadal, senón que é un produto que está pensado para poder ser utilizado nas aulas cando se queira, non? Na Asociación de Gaiteiros Galegos, sobre todo queremos que cantedes e disfrutedes do noso Nadal. Nas vosas casas, nas vosas escolas, coas vosas familias, cos vosos amigos e amigas, hoxe e durante o resto das vosas vidas.